Hoxe, 21 de marzo, Día Mundial da Poesía, desde a Deputación de Pontevedra percorremos simbólicamente o mundo para celebrar as poetas feministas da historia que foron reivindicando a igualdade desde a escrita. E facémolo da man de 4 grandes autoras galegas herdeiras desas referentes que unimos baixo o icónico verso Nos tamén navegar. Escoitamos as voces de María Xosé Queizán, Yolanda Castaño, Dores Tembrás e Chus Pato. Son Yolanda Castaño e comezo lendo meu poema Promesa. Traballo todo o día. Algúns vermes veñen habitar os meus tendóns, porque nada de bo se presupón baixo o meu corpo. Debo apiar quendas dobres para que saiban e, ademais, crean. Todos os vicios veñen da man desta virtude, duplícanse as pupilas neste cuarto sen fiestras, carros, cargas, coitelos, corredores. Teño que labrar a talla de detrás de cada paso un argumento. Para cando unha boca se abre, debo cociñar un sofisticado prato que lle tape os reproches. Todos os vechos da infamia se lanzan contra min. A estreitez do meu van malvende o meu descrédito, promesa de poder ser eu cando os meus peitos sucumban. Promesa de que o meu corpo pertence ás alimañas, que todos os esforzos de apenas nada valeron e que só fica ao final o aceno da miña suposta beleza ameazante. Continúo co pequeno poema dunha poeta xaponesa de finais do século XIX e primeiros do XX, Akiko Yosano. 19 anos, tía máis eu, cando vimos reflectidos os nosos rostros en ríos diferentes, iguais. E remato co fragmento dun poema de Yumana Haddad, poeta libanesa contemporánea. Puxéronme nunha gaiola e é por ese motivo que a miña liberdade debe ser agasallo deles. E teño que darlles as grazas e tamén obedecerlles. Mas eu son libre, libre ante eles, libre despois deles, con eles, sen eles. E a chave da prisión é a súa lingua, pero a súa lingua está enrolada arredor do meu desexo, e o meu desexo eles non o poden dirixir. Son unha muller. Eles creen que posúen a miña liberdade, e eu deixo que o crean. E acontezo.